é o máis grande e está no Polígono da Granxa no Porriño. Bazarlle, que grande! Aberto de luns a sábado 19 da noite, non pechan ao mediodía. Bazarlle ofréceche as mellores imaxes do partido. Disfrutas. Bazarlle Polígono da Granxa Porriño. O choque entre o Porriño e o Marcón. A ver como te atopas, que sei que está lesionado, xa levase unha larga temporada, bueno, pero para cando, non se sabe ainda. A verdad que fixo unha resonancia o Benres. E como se o martes dame os resultados, entón a partir dos resultados pois actuaremos, a ver, depende dos resultados, veremos a ver cando podo reaparecer. Bueno, donde agrada vas a ver este partido, está seguindo o equipo, o Porriño? Sí, claro, por suposto. É que como había un colchón grande, pero agora xa se está disminuindo, non? Pero hoxe ademais te chega un equipo aquí que está en alza, con 8 partidos que sin perder. Xa no partido da primeira volta, ainda que gañamos a la 1-3, foi para min o mellor equipo que nos topamos. Bueno, a ver se damos un golpe na mesa e ganamos hoxe este partido, porque xa teríamos o objetivo prácticamente o quedaríamos. Pero ti xogaches xa noutros equipos, no Pontevedra, no Choco, ahora estás no Porriño, como miras a categoría? Sí, a verdad que o primeiro ano que estou na primeira regional, bueno, un pouco sorprendido do nivel, non hai tampouco tanta diferencia co preferente, que foi a última categoría na que xoguei. Bueno, moi contento, a verdad. O equipo mágoa da lesión que me ten xa demasiado tempo apartado. Sufres a máis da grada. Bueno, contento. En Soutelo, Salceda, Ponteareas, A Cañiza, Vigo, Redondela e agora tamén nas galerías do Porriño. Na Rúa Cando, síntete comunicado con Telmo Impor, tendas de telefonía con noso fútbol. En Soutelo, Salceda, Ponteareas, A Cañiza, Vigo, Redondela e agora tamén nas galerías do Porriño. Na Rúa Cando, síntete comunicado con Telmo Impor, tendas de telefonía con noso fútbol.